O PSDG-PSOE coñeceu de primeira man as necesidades do sector pesqueiro e marisqueiro da comarca. O eurodiputado Nicolás González pide á Xunta que se atendan os profesionais e se coide a ría de Arousa para garantir o futuro da profesión. A Confraría de Pescadores de Rianxo foi o lugar escollido para manter unha xuntanza entre profesionais do mar da comarca e representantes do PSDG-PSOE. O eurodiputado Nicolás González destacou a importancia de manter estas reunións para coñecer a realidade, as inquedanzas e as necesidades dos traballadores deste sector tan relevante no Barbanza e en Galicia. Hai problemas nesta ría, outros problemas e ás veces non se sabe incluso por que están provocados, o que sí que é certo é que se hai problemas, engadir outros a maiores ou outros potenciais problemas a maiores, pois provoca ansiedade pois no sector, na xente que traballa no mar, non? Eu quero dicir aquí, alto e claro, que a Xunta de Galicia non está facendo o seu traballo no que ten que ver co mar e co uso compartido, por exemplo, do mar, dos océanos. E simplificou a súa afirmación coa falta de consultas realizadas pola Xunta ao Pacto dos Océanos que está a desenvolver a Comisión Europea. De como usar o mar en todas as actividades, compatibilizar as actividades que se levan a cabo no mar. É unha estrategia a longo prazo que vai marcar os vindeiros anos no uso desas posibilidades pesqueiras, pero tamén de outras posibilidades marítimas como pode ser o turismo, a explotación enerxética ou, por exemplo, a bioeconomía. Ben, pois o que estamos vendo é que houve un período de consultas de un mes e a Xunta de Galicia non participou. Participaron comunidades autónomas, participou o sector de Galicia como Anfaco, Arbi ou algunhas OPPs. Pero que fixo a Xunta de Galicia? Non puxo os problemas de Galicia en coñecemento da Comisión Europea. Cando ti non participas nunha consulta, logo non te podes queixar. O eurodiputado socialista destacou a necesidade da Xunta de actuar para tallar os problemas que está a ter o sector en diferentes lugares e ámbitos, como na ría de Arousa. Sabemos que está diminuindo a productividade desta ría, tamén doutras, pero o caso de Arousa é moi significado. Por que non quere participar a Xunta de Galicia? Que ten que agochar? Que é o que non quere saber a Xunta de Galicia desta ría? Ou que é o que non quere contar? Que vai a engadir riscos as persoas que traballan nesta ría? É iso o que lle agocha a Comisión Europea? Pois nós reivindicamos que debemos participar en todas esas consultas e poñer o que sabemos en Galicia a disposición da Unión Europea, que é moito, porque se alguén sabe do mar, é a xente do mar de Galicia. O deputado do Parlamento galego, Julio Abalde, reivindicou que o goberno autonómico ten que afrontar as súas competencias na xestión do marisqueo. Pois aquí non está facendo uso das súas competencias, facendo o que se comprometeu en esos fondos FED, que conseguir a sustentabilidade do sector do marisqueo, pero esa sustentabilidade ten que ser non só desde o punto de vista da biodiversidade biolóxica, sino que ten que ser tamén desde o punto de vista da sustentabilidade social e económica do sector e de toda a xente que traballa no sector. Por lo tanto, estamos aquí para escoitar ao sector, pero non só para escoitalo como fai a Xunta de Galicia e despois non facer nada, sino para escoitalos e trasladar a súa voz ao Parlamento de Galicia. A través de iniciativas para forzar a Xunta a que se poña a traballar para tallar os problemas do sector que son da súa competencia. Neles afondouse esta mañá na xuntanza que se celebrou na Confraría de Rianxo, unha das máis afectadas pola caída da produtividade do marisqueo na ría de Arousa.